Un texto especificamente para hoxe. Grazas, Delia. Este texto se chama Unha gaza que volver. Un alto ao fogo é anunciado polos medios de comunicación como unha victoria. Un alto ao fogo é anunciado polos medios de comunicación como unha oportunidade para volver a casa. A casa. Que casa? Que peza de cascallo, que parcela minada polos bombardeos, que praza de garaxe, que soto, que rúa. Volver a casa, como se houbera unha casa que volver, despois do medo atroz, do horror nos ollos, despois de ler durante 7 horas os nomes dos nenos e das nenas asesinados por Israel. 7 horas e non estaban todos os corpos naquela praza do Concello. O mundo debería soster os cadáveres coas mans e leválos ao ceo e rezar quen crea en Deus e pedir a terra quen crea na terra e chorar que non teña esperanza nin fe. O mundo debería soster os cadáveres coas mans e deixar que os ríos de sangue lembrenos a dor e a raiva, o medo e as bombas, a fame. Un alto ao fogo é anunciado en comezo de peregrinación a Gaza, corpos cansos da guerra, corpos maltratados polo xenocidio, corpos famentos, rotos, doídos e mutilados, comenzan a volta a casa. A que casa? 7 días durou a paz, unha paz relativa, na que deixaron que entrara algo de axuda humanitaria, con ese poder hexemónico e impune que lles permite dicir quen ten dereito a vida e quen merece morrer. Devoltaron tamén cadáveres vacíos ás familias, sen órganos, sen ollos, sen vísceras ás que rezar. Quedáballes só iso, violar os corpos xa mortos. Por cada israelí devolto, 15 corpos de gazatíes entregados en frío e outros tantos máis disparados mentres duraba o alto fogo. A paz, unha paz relativa, instaurada e asumida con ese poder hexemónico e impune que lles permite dicir quen ten dereito a vida e quen merece morrer. Mentres tanto, seguen matando aos nenos. Imagino tanta dor, imagino tanto sufrimento, tanto po, tanta sangue, tanto corpo morto, que se me desfai a raiva na boca, escápaseme a forza, e eu non sei como seguir. Eu, muller europea, que vexo todo polos medios de comunicación e non teño corpo na primeira liña de resistencia. Eu non sei como seguir. Aínda que meu amor rexistre todos os códigos de barras nunha aplicación do móvil para non subvencionar a Israel, pai homicida. Aínda que merquemos as camisetas, as bolsas e as bandeiras que suplican por unha Palestina libre. Aínda que non unha folga do consumo dos xoves. Aínda que vai as cacerolanas, as manifestacións, as concentracións ás 8 da tarde. Aínda que leve a cucilla ao traballo e busque desesperadamente os cartaces nos locales que rezan este establecimento condena o xenocidio a Palestina. Eu, muller europea, as que asustan os globos estoupando ao sol como se fora unha performance do xenocidio, que se teño fame como, que se teño sono durmo, que se teño sede bebo, que se quero marchar a casa podo, que teño unha casa que volver. Non sei como narrar o horror que sinto o corpo palestino. Ai, non obstante, unha Gaza inquebrantable, unha Palestina que aínda non conseguiron destruir. Hai unha Gaza presente en cada bandeira que ondea na rúa, hai unha Gaza presente en cada camiseta que berra unha Palestina libre, hai unha Gaza presente en cada manifestación, en cada cacerolada, en cada boicot dos xoves, hai unha Gaza presente en cada grafiti, en cada cartel dos locais comerciais, en cada cocilla. Aí hai unha Gaza. Hai unha Gaza en cada pequena aldea, localidade e provincia na que se fixo unha manifestación a favor e en defensa do pobo palestino. Hai unha Gaza incluso dentro do noso concello, grazas ás compañeiras que decidiron entrar a colgar a pancarta e a sentarse nas escalas dun edificio público que, como pobo, nos pertenece. Aí tamén hai unha Gaza. E aquí, en cada palabra, en cada berro alzado ao ceo, en cada frase, en cada texto, en cada manifestación, hai sempre unha Gaza a que volver. Moitas grazas. Agora, para rematar.